Ora, chavalada, hoxe temos aquí a un poeta deses. Ti és poeta, non? Sí, eso intento. Es poeta. Eso intento, sí. Exitosamente. Bueno, Como no, se mide o éxito? creo que na poesía en premios, porque que en pasta non, Xa, non basta. vai moi por Bueno, aí. o premio se pasta ven todos xuntos. Sí, pero non son como os de narrativa, quero dicir, non hai un Xa. planeta da poesía. Eu estou esperando por ele, a ver se... Agora co goberno máis progresista da historia, o mellor sí. É posible, sí, hai esperanza aí. Pero ano pasado escribiches unha novela, entonces agora és escritora secas, como é eso? Eu creo que son poetas, sobre todo, non? Pero bueno, se queres Pero unha novela escritor- sempre se escribeu. Unha novela sempre se escribeu, exactamente. Está guai de escritor. E ti és de Rianxo, creo. Sí. Sinteste cómodo dicindo que és de Rianxo ou sintes como propia a problemática identitaria tarajoñesa? A ver, non sinto como propia a problemática identitaria tarajoñesa, en absoluto. De feito, vouche contar unha anécdota, bueno, un ruxe que anda por aí por Rianxo, segundo cal, eu son independentista taragoñés. E todo Quen dixo eso? Quen empezou eso? non vou dar nomes porque non quero que se Oi, poña máis en contra aquí de mí. viñemos a contar as movidas. Bueno, así unha xente de Rianxo pareceulle moi mal, non? Porque además pensaban que era a primeira persoa do mundo da cultura, digamos, e se declaraba abertamente rebeldía contra a pertenza da parroquia do concello. E non é así, ou seja, non son independentista taragoñés, ou seja, son de Taragoña, sempre digo que son de Taragoña, sempre onde vou digo que son de Taragoña porque é a miña referencia primeira, non? Pero pareceme moi ben que Taragoña pertence a Rianxo, vaya, non me quita o sono. Xa, Ese problema, digamos. Bueno, xeralmente a problemática identitaria tarajoñesa resolvese ca xente de Tarajoña vindo a Boiro. Así que tampouco non ten así. A ver, aquí ven xente creadora, creo. Ti creas algo ou así? Pois escribo, nada máis. Porque Nada máis, absolutamente nada máis. Non faz absolutamente nada máis na túa vida que escribir. Estás todo o día aí. Non, fago moitas máis cousas que escribir, pero estou pensando en cousas creativas e de pequeno sí que é certo que fui a clases de música e de pintura tamén, explorar, con resultado nulo. O sea, a miña nai ainda ten na casa algúns cadros desa época e tenos ali colgados, e cada vez que ven un colega de Santiago así a casa e tal, e ve ali os cadros pintados, dá unha vergoña, pero terrible. Por que? Porque son horribles, non? Pero podes dicir que era cando tiñas 2 anos, e ao mellor que eras da vista e tiñas... Eu sei perfectamente que tiña 12 anos polo menos, e aí xa un pinta un pouco ben. Ou seja, que si escribo xa. Bueno, que non creo nada nos dons, que é xente así erudita e así, por exemplo, en plan como así a mítica, en plan, ai, como Morza, de que era un xenio, non sei que, non sei canto, pero me sei unha parida. Non sei, parece así como... No, pero hai talento. Que todos aprenden. Olvídate, hai talentos. Todo se aprende, todo require un esforzo, pero hai talentos. Eu non teño talento para pintar. A ver, a poesía é un xénero visto como elitista por moita xente. E tamén é un dos máis cultivados pola gallegada contemporánea. A que crees que se debe este fenómeno? E que pensas do elitismo e esencialismo da cultura gallega en xeral e na poesía en concreto? Estas son preguntas super sesudas, non? A ver, sobre... Tampouco tanto, como que iras saber. A ver, o do elitismo da poesía non estou de acordo. Quero dicir, eu creo que a poesía é o xénero máis democrático que existe. E non xo digo por barrer para a casa, que sería o fácil. Como poeta, bueno, fala ben da poesía. Pero iso de veras, ou seja, a poesía o único que che pide é ser recibida. É dicir, que a ti che interese, que ti queiras recibila, que recibas de corazón, ou seja, que o fagas con unha intención, non? Poñendo todo de ti. Pero non che pide nada máis, non é a típica novela, antes que falábamos de novelas e tal, con 1000 personaxes, unha trama hipercomplicada, non? Que te podes perder e podes pensar, son gilipollas, non? Lendo esta novela, porque non, ca poesía nunca. O que pasa é que a peña, claro, le poemas, está buscando unha estrutura narrativa, é dicir, que hai unha historia e eu estou me perdendo, e o que non pensa é que o mellor non hai historia, só hai que recibila, non? Porque é cultivada pola xente nova. Sí. No, pola gallegada en xeral, é así. Pois a ver, históricamente sempre foi así. Creo que me estou poñendo un pouco profesor agora, pero... A ver, históricamente, a ver, contanos como foi históricamente. A ver, mira, penso, na Idade Media, cal era o xénero máis importante? A poesía, a moitísima distancia... Bueno, a moitísima distancia da prosa. Pasamos a Idade Moderna, hai 4 cousas en galego, as 4 cousas que teñen valor son poesía. 19, Rosalía, Pondal e Curros, poetas. E chego ao 20, si que aparece a novela, aparece o ensaio, aparece o teatro, pero a poesía segue mantendo un estatus pois, aí importante. Entón eu creo que realmente non somos nada modernos, simplemente estamos de acordo coa historia do noso país, que é así desde o século XIII.
Se parece a miña resposta. Sí que pode ter sentido. Todas as nacións do mundo, todas as culturas propias do mundo teñen poesía, iso é así. Xa. Ademais, normalmente é a primeira forma de expresión artística, non? Incluso as que son ágrafas, pois teñen cantos, non? Que ás veces parece que cando lle prestamos atención á poesía que non queremos que haxa do resto, non? Que queremos o galego para as cousas bonitas, entendo esa visión que hai da poesía, pero a poesía non é iso, é unha visión da poesía que vende hai moi pouco tempo. A poesía é un xénero que está coa humanidade desde que, ou seja, é unha cousa realmente importante. Desde que a humanidade é humanidade. Sí que barro para casa un pouco, pero bueno. É a esencia humana, escribir poesía é a esencia humana, non podemos vivir sin expresarnos a través de poesía. Pois seríamos o único país do mundo que non o fixera, non? A única cultura. Pero ao fin e ao cabo, cantos máis culturas e cousas así coñeces de verdade, non mirando un documental no National Geographic, máis te das conta de que todos os problemas e todas as problemáticas e todo o que pasa en todo o mundo é o mismo, pero con distintos nombres e distintos sitios. No, pero o esencialismo sí que quero tratalo, porque é algo que me molesta mogollón. O sea, é un dos meus frontes que teño abertos sempre. A ver, trato aquí. Ademais, creo que imos coincidir, o sea, vouche facer un pouco as roscas así, vouche traer o meu terreo, porque hai algo que ti e eu odiamos, que son os anuncios do Gadis. É porque sabes que os odio. Gadis non se quere me canto. Hoxe, full compra de ir ao Gadis. É que mira, ou seja, o Gadis, os anuncios do Gadis son o colmo do esencialismo. Porque... Hombre, sempre contestar con unha pregunta outra vez, verdad? Que así, como gallego. É dicir, para ser galego, teche que gustar a chuvia, embriagarte, e realmente iso que fai é excluir. Porque cando ti defines unha identidade e dis esta identidade, sexa que sexa, ten estes riscos, este. Quen non está neses riscos está excluído. Entón, isto o anuncio do Gadis é un... Bueno, intenta ser unha coña, o que queiras, a mí non fai moita gracia, pero... Non, intenta ser unha coña, intenta evocar a esencia gallega, tal e así. Pero claro, porque eu estudiei Publi, e coñece moita xente que estudiou Publi. Todos uns gilipollas que se llevan así dicindo queremos un anuncio moi gallego, queremos un anuncio moi gallego, que pensas que vai facer? En plan, mima, que será super gallego, tal, guau, que será super... Ir a la catedral tiene que ser super gallego, tal, porque yo iba a la catedral y me parece muy gallego, tal, comer, tal, bueno, aparte que claro, obviamente Gadis, a ver, é un puto supermercado, o sea, que llevas a facer? Ademais, creo que todos os procesos identitarios, incluso os de identidades subalternas, que polo tanto son necesarios, non? Sempre tenden ao esencialismo, e iso, últimamente estou pensando niso, doulle voltas a cabeza, é algo que me amola moito. Pero senón, despois pasa o que pasa coas TERF e todas estas, que ao final, é dicir, un discurso que é subversivo e necesario como é o feminismo, acaba, pois, un sector del virándose conservador, e a partir dunha definición que les estableceron nos anos 70 ou cando sexa, pois exclúe a unha parte de persoas que queren estar dentro do feminismo como son. Claro, de feito, hoxe estuve pensando no de TERF, así que o de claro, a R de TERF é de radical, e dixo eu, que de radical hai nese puto discurso de puto neonazi? O sea, cal é a parte de radical? Sería retrógrado ou algo así para R, porque de radical non sei que coño ten eso, de radical. Sí, porque en teoría veñen do feminismo radical que se chamaba nos 70, pero sí, bueno. Máis a mí o que me parece do tema das TERF, que no caso do Estado español, no fondo hai unha loita de poder entre Podemos e o PSOE, que o PSOE está posicionado máis do lado TERF, digamos, e Podemos do lado trans, non? Mira, tío, que me pode interesar a mí as loitas de poder entre o PSOE e Podemos, o sea, entre cero e nada, polo tanto, non sei, pero sí que me molestan os discursos esencialistas, desde hai tempo, Claro, e aparte, no do... Bueno, claro, o problema do esencialismo non é o puto anuncio de Gadis, é a puta xente que se cree to radical, e to cultureta, en plan, e to forward thinking, en plan, dentro da cultura gallega, e fai os putos anuncios de Gadis en outro formato. Din, mi isto é super gallego, pero aparte é super hoxe en día, é super guai, mola moitísimo. No, faz o puto mismo e é ainda puto peor, é un puto cancro dentro de creéndote ti progre e que vas en contra do que estás propiamente representando. Estou 100% de acordo contigo. O sea, pero 100%. Pues acabamos aquí o vídeo. É que non podo dicir. Tamén, cada vez teus, non sei se é que me vou facendo máis maior ou que sexa, pero todo axuda. Eu creo
creo que sí, que cada vez son menos crítico, é dicir, pareceme que a xente fai o que pode, ás veces equivócase como pode, pero en xeral, moléstame o mesmo que a ti, ou seja que... E te parece gaito? A mí non me parece gaito ninguno que ponga aquí grazas deses. Si dijo gracias toda la vida en gallego también, ¿o qué piensas? A ver, según Wikipedia, ti tes 3 poemarios publicados, que son Crack... O Crack non se esnifa, non? No. Celebración, güey, e A vida salvaxe. Vendo en retrospectiva, se xenche a gustar todas estas obras, é así, porque a xente é moito de ai, eso é moi de 2 meses, tal. Mira, antes de responder a pregunta, vou contar unha batallita que sempre me encanta contar porque ten moito chiste. Non sei se sabes o que son os informes de literatura, podes perfectamente non saber, non? Pois mira, é unha publicación que fai o Centro Ramón Piñeiro, no cal é un anuario e polo tanto fa unha recensión de todo o que se publicou en galego durante o ano. Vale, resulta que no 2011, cando publico o primeiro libro, Crack, entón alguén dos informes de literatura tivo que coller o meu libro, non? E facer unha recensión. Entón supoño que esa persoa que se cargou de recensionar o libro o debeu abrir en algún momento, pero non moito, digamos, e fixarse na portada, non? En a portada leu Crack, fixo o mesmo que ti, pensou inmediatamente drogas, e despois na imaxe de portada era Sara Ribeiro, a filla de Villa Ribeiro, cando era pequena, ou seja, unha nena, coa boca aberta e cunha imaxe así un pouco tenebrosa. Entón debeu cruzar ideas e publicou, e cito textualmente, sobre que dixo que ia o libro, sobre as consecuencias do consumo de crack na nenez. Que a ver, que é un tema que eu sempre quixen tratar na miña obra, pero digamos que non. Pero ata a data de que paste en un sitio onde encaixar. Ainda non. No, a ver, gustame máis a miña obra desde Celebración. Todo o que escribí despois de Celebración. E o primeiro, Crack, precisamente, que agora te contaba a historia esta, pois xito un pouco máis lonxe, pero tamén hai que pensar que Crack publicouse no 2011, acabei no 2010 e hai 10 anos. Quero dicir, non é o rollo de hai 2 meses, 10 anos... E que opinas dos diarios persoais reconvertidos en poemarios? A ver, iso preguntas vou por unha entrevista do ABC, estou seguro, do ABC ademais, que tiene telita, É bastante chunga. Nada, iso puxeno porque naquel momento estaba lendo os poetas españois moi malos. A ver, non é porque eran tópicos, pero eran españois, que esperabas? O que facían, basicamente, era collían, escribían como fragmentos de diarios, contaban como experiencias presuntamente traumáticas da súa infancia. Un día un vello tocoume, eu creo que quería algo máis, non? Así, Agora diría, un Davi, tal. Sí, pero, bueno, atrapalladas destas, sabes? O sea, ademais, daba unha sensación que canto máis sórdida era a historia que contaba, máis poema crían que era o texto. Xa. Non, entón, pois, non sei, debía estar así un pouco cabreado cando me fixeron a entrevista e soltei iso. A xente coñéceche por ser poeta, sí, porque fuches premiado varias veces. Mais, o ano pasado, escribiches a túa primeira novela, polo cal gañaches o premio Narrativa Breve Repsol desas. Deronche así bonos pa o gasoil, así. Pois non, pero deronme 12.000 euros que non está nada mal, non está nada mal. Que este foi por Diario dun enterro, que non teño aquí, pero teño eu. E gustouche? Sí, me falou o Miguel e díxome, el himno e díxeme, está moi bonito e tal, podo ler ti tamén, tal, e díxeme, vale, levo tal, e estou esperando que cho devolva. E bon, sin destripar moito o libro, pois o Diario dun enterro vai plot twist dun enterro. Algo que está así moi ritualizado e así ainda hoxe en día na Galiza. Por que escolliches este escenario e por que escolliches retratar dese xeito concreto que tratas no libro Diario dun enterro dispoñible nas mellores librerías as dicotomías entre a posición vital do protagonista e do resto de persoaxes? Quería facer ao protagonista viaxar de Cataluña a Barcelona a Galicia. Lady Barcelona! Necesitaba que unha causa para que volvese a Galicia, necesitaba que a familia estivese xunta, porque quería facer tamén a historia da familia, non? Entón, tiña dúas opcións, ou boda ou enterro. Tive un punto gótico e deume polo enterro. En realidade, unha amiga miña, unha cousa hai pouco, non? Que leva a novela, que me coñece ben e tal, e que me fixo pensar que realmente o tema do enterro está, seguramente, porque a miña serie favorita de todos os tempos e épocas, a moitísima distancia... Buffy cazavampiros. Non, podría ser, pero non. Buffy era moi sexy, ademais. É a 2 metros baixo terra, que non sei se a biches. No.
é unha serie e vai precisamente dunha familia que ten unha funeraria, que por tanto a súa casa pois, pasan os mortos, non? Embalsámanos e pasan os velorios e arranca no momento en que empezou en que morre o pai, non? Vina 2 veces xa, e supoño que será a típica serie que siga vendo ao longo da miña vida porque me encanta e ás veces non és consciente dos trasfondos que tes na... Xa, si. Sabes, cando fas algo, é dicir, hai cousas que están tan interiorizadas que simplemente flúen e non as recoñeces e depois dices, hostia, isto recórdame, pois pode ser, porque sí que lín ese libro, sabes o que quero dicir? Que ás veces os plaxios incluso son inconscientes. Xa, si, eso tamén ten pasado a mí moitas veces, en plan de, claro, de ter algo tan interiorizado que 20 veces que me gustaba tanto que despois perdí o referente e despois uso eu para algo, di, iso recórdame moito a isto que nos gustaba moito no 2003, bueno, no 2003 e tal, non sei que, e di, pois si, ni me acordaba desa cousa, en plan, pensaba que era idea xenuína miña, pero non era. Sí, que pasa moitísimo, e cando escribes é un problema, porque a veces podes plaxar versos doutros ou fragmentos doutros e non és consciente de que o estás facendo. A novela, ademais, íase titular, tiene unha mala idea de cambiarlle o título porque me convenceron que o título que eu quería, que era As distancias, que é un título moito máis bonito, máis poético e que a mí me gustaba máis, pois que condicionaba demasiado a lectura do libro, sabes? Que era como que todo o mundo ia pensar que o libro falaba só sobre as distancias e que fala sobre máis cousas, pero a idea básica do libro é esa. A idea básica é a posición do protagonista que marchou, que polo tanto viviu outras experiencias e cando volve pensa atoparse a mesma realidade que vivía cando marchou e non atopa. Ademais, hai unha parte da súa experiencia vital que non pode compartir coa súa familia nin coa xente que está ali porque non a viviu. E iso crea unha sensación de estranxeiría. Eu creo que o básico da novela é iso. Claro, bueno, agora que dixes tío de distancias, bueno, as distancias tampouco, bueno, así de primeras tampouco me parece así un título así maravilloso. Pero seguro que mellor que Diario dun Enterro. Claro, que Diario dun Enterro é como en plan, claro, xa vale, Diario dun Enterro, de que vai, dun enterro, claro, pero obviamente non va, bueno, obviamente o enterro é o de menos. Bueno, cando o lin, pareceume un pouco, bueno, a ver, crítica. Un pouco cosmopaleto. É como un pouco protagonista, como un pouco en superioridade sobre o resto das persoaxes ou así. É como en plan, tampouco non sabendo comprender ao completo a experiencia vital do resto das persoaxes, é así. Bueno, é que a mí o protagonista non me cae nada ben. De feito, todo o mundo pensa que son eu e que estou contando a miña vida. Claro, eso xa o sei, cada vez que fago unha entrevista, a pregunta é xente que non me coñece de nada, un periodista que non me coñece de nada, e pregúntame autobiográfica, eu pensando, e ainda que sexa, se non me coñeces, que máis che dá? Quero dicir que non entendo esa pregunta, pero a mí o protagonista non me cae ben, de feito iso que estás dicindo está feito a propósito, eu buscaba esa posición, e que realmente se vise que o tío de que vai, se ademais tampouco saiu hai tanto dali, dali, porque non entendo o que está pasando, non entende como son os enterros, está un pouco como escandalizado, pero quería reflectir precisamente esa estranxería que ten o tío, non? Que realmente sente que hai algo que coa familia que se rompeu, e que iso non se pode recuperar. Pero vaya, para mí tamén parece un pouco cosmopaleta a súa actitude, sí, totalmente. Sí, e ti creo que vives en Barcelona, esa. Lady Barcelona! E os teus dous últimos poemarios están traducidos ao catalá, traducidos ti? Un sí, outro non. Traducín A vida salvaxe. A vida salvaxe. E a novela tamén está traducido ao catalán, o que pasa que ainda non se publicou, pero traducimos a Sebastián Portell, que é un narrador de Mallorca que me gusta moito, e vaise publicar, supoño que espero que o ano que ven. Pero a única autotraducción que teño é da vida salvaxe. Usas moito o Google Traductor? A ver, para mí era importante traducir a vida salvaxe porque o escribín cando xa estaba en Cataluña instalado, non? Entón sabía que o libro ia recitar máis en catalán que en galego, por razóns obvias, porque vivo alá, entón, polo tanto, e quería autotraducilo para sentirme cómodo a hora de recitar os textos, non quería escoller eu os solucións de traducción, e de feito é así, sinto-me moito máis cómodo recitando en catalán A vida salvaxe que celebración, non? Que outra é que me sinto bastante cómodo xa falando en catalán, teño o nivel C1, ou seja que xa estou recoñecido, xa podo positar en Cataluña. Xa non és como ese médico de Cádiz que tuvo un 9,7 na oposición, pero non pode posicionar en Cataluña porque non sabe catalán, pobre. Pobriño, pero con ese 9,7 seguro que é absolutamente incapaz de aprender catalán. Xa, porque é tan difícil que seguramente é tan distante do castelán que seguro que non pode, pero claro, cheguei alá e eu quería falar xa catalán e notaba que había xente, e non podía, porque non sabía, basicamente, entón falaba en español e notaba que sobre todo a xente que falaba catalán que cambiaba comigo, por favor, non falademe en catalán que quero aprender, tal, pero cambiaban inmediatamente. Pero collino rápido, pero os cataláns, unha vez que empezas a falar catalán, falanche catalán, pero se detectan que tes problemas ou tal, inmediatamente cambian. E creo que cambian máis que aquí,
Iso é curioso. Os que somos galegofalantes aquí e somos monolingües, mantemos unha posición, danos exactamente igual, que o tipo sexa de Valladolid, mantemos o galego. Eles sí que... Sobre el llibre, dic que és un llibre molt especial per a mi, perquè és el primer llibre que he escrit des que soc a Catalunya i que està molt marcat per aquest fet, no? En realitat és un llibre que parla d'una llar que és una suma d'espais i d'afectes, i aquesta ha estat una mica la meva vida fins ara. Xa que ti vives ali en Catalonia e así, como ves a situación do catalán que respecto do del gallego e así? A ver, creo que son totalmente distintas. O primeiro que te das conta cando vas a Cataluña, pasas un tempo alá e vives alá, é que a situación do galego e do catalán non se poden comparar en absoluto. É certo que son dúas linguas... Pois xa está. Sí, no, pero sí que é certo que, a ver, comparten o feito de que son dúas linguas minorizadas dentro do mesmo estado. Pero ademais é totalmente distinto. A nivel de falantes, algo que seguramente pode sorprender a algunha xente, o galego segue tendo máis falantes que o catalán, hoxe en día, a nivel estatístico. Bueno. ¿no? O galego ten peor situación, a pesar de ter máis falantes. Por qué? Porque o catalán é percibido, eu creo que por case toda a poboación catalana, como unha lingua de prestixio, incluso polos que non o falan. De feito, en Galicia o que pasa realmente é que a xente segue tendo enterrada na cabeza, seguimos tendo enterrado na cabeza que o galego é unha lingua de segunda. Deronse pasos, o que queiras, pero eu creo que aínda a día de hoxe o galego non é unha lingua prestixiada. Iso, que mo mal todo, la gente non le gusta el gallego, non sei por qué. Toda a xente de Boiro, que, ai Dios mío, de verdad, que puto asco as señoras, primicia, que puto asco as señoras de Boiro que falan en español. É que non lle podes chamar as cousas acento. É que falan que a fonoloxía galega en español, que obviamente cando falas un idioma estranxeiro, pois obviamente non é fácil en plan emular a fonoloxía do outro idioma así ao completo así dun día para outro, pero é como en plan tan acentuada, tan marcada que é como en plan que na coñeces, o sea, en plan sabes as palabras, pero non sabes a fonoloxía do idioma, como en plan é que no. Estivo, creo que foi un par de anos, un colega meu de Barcelona aquí e sorprendíase moitísimo cando escoitou a unha rapaza que falaba precisamente como estas señoras, é dicir, con un acento hipergalego. Porque esta rapaza, por que fala castelán, non? Porque como é evidente que ela non fala castelán. Dicir, non, é que ela aprendeu a falar castelán así. Quer dicir que lle sorprende, claro. Sabes? Que parecelles que simplemente son galegofalantes que están facendo esforzo por falar en español para ser guais. Pero claro, hoxe en día, o sea, vas agora por aí por Boiro e vas a ver algunha señora a falarlle español así aos netos e así. E os netos falando así de puta pena. E diste, ai Dios mío, de verdade, que vergonza, de verdade. Pero bueno, que é? Falan un crioulo, eu creo que non falan. Falan criollo, falan criollo. Claro, a xente cree que falan español, pero non o falan. E a mí encántame que non o falan. Na túa obra tamén faz varias apelacións a identidades e relacións non heteronormativas. Como crees que coexisten as identidades disidentes hoxe en día na Galiza e en Cataluña e cales crees que son as problemáticas concretas que poden afrontar? Ni puta idea, quita... A min, como che dixen antes, como apuntei cando falábamos dos anuncios do Gadis e do esencialismo, os discursos identitarios cada vez me interesan menos. Incluso os discursos identitarios subalternos. Non me interesa nada ni construir feminidades alternativas, non me interesa que os gays sexan vistos non dunha maneira pois demasiado queer, ou ao contrario, ou velos moi queer e moi alternativos, non me interesa nada diso. O que non vou facer é deixar de dar conta de experiencias que me afectan en primeira persoa. É o protagonista da miña novela, pois é gay e galego, e non é literatura, non me interesa nada, non me interesa construir identidades, mas ben interesa me destruir as que hai. Xa ir a por elas, e que todo sexa moito máis aberto e máis fluido e que ninguén se sinta excluído. Isto últimamente é a miña obsesión. Non serás ti un posmoderno deses? Non son posmoderno tampouco, non, pero... A cultura en xeral, a cultura en plan en xeral da grima, da moita grima. Porque os maricas dan putísima grima. E bueno, supoño, bueno, a ver, obviamente conozo moitos máis maricas que a persoa así media, pero é que a xente é que dá puto asco. Pero se me algo super cutre, como en plan reivindicar ser un marica cis hoxe en día, que como en plan, o sea, hai algo máis reivindicado no puto colectivo que se come todo o puto discurso de todo o puto colectivo LGBT ou queer e todo o que queiras. O sea, en plan, é como a cousa máis puto pedante que pode puto haber, incluso sí. Pero claro, por outra banda, home, hoxe en día, claro que sigue sufrindo violencias, obviamente non che matan pola rúa por ser marica ou así,
pero bueno, obviamente sí que estás exposto a que che peguen ou así, ou que che poden matar. no, Que bueno, ainda que non sexa en plan algo super común, que non pasa todos os días, pode pasar. E xa non só en plan que che peguen ou así, outras en plan microviolencias, en plan violencias, en plan que, bueno, dá un pouco de rima así cando a xente así moi progres e fala de violencias, pero que é verdad, o sea, en plan de violencias, pois, ou paridas, en plan que tens que escoitar ou afrontar no teu día. Hai unha semana un amigo meu dixo unha frase que me parece que dicía, lo gay fracasou. Pareceu unha frase tan boa, porque claro, el referíase ao feito, non, de que o gay ao final se convertiu en Eurovisión, en 4 cousas máis, nun discurso de tíos que teñen mogollón de pasta, que van super ben vestidos e que fan cousas relativamente horteras, non? Entón que dicía, a cultura gay o que construiu foi iso. E dixe... E tes recomendacións de xentes, de obras, de artistas, de cousas así que queras así compartir así ca humanidade? Si, vouche facer unha recomendación, pero... A mí en concreto ou a todo? A ti en concreto. A mí en concreto. E ademais é un... Espera que apunto. Espera que, ademais, é unha recomendación, pero ten un pouco de autobombo. Agora che explico. Solo un pouco. Podo sair da cámara? Sí, podes, así. Agasalloche isto de Ora! aquí. E que é isto, se podes preguntar? Pois mira, é unha novela que traducín do catalán de Baltasar que se titula Permagel en catalán e que che vai encantar porque trata sobre unha rapaza lesbiana, é dicir, tamén ten rollo que ademais vive en Barcelona, precaria, para máis Inri, nova e que está nunha crise vital da hostia. Non che vou contar nada máis porque a novela é breve e enseguida estar aquí. De feito, trouxen xa pensando en ti. Seguro, pensando Sí. en min concretamente. Concretamente, no pouco que te coñezo a través Claro, dos é que vídeos, somos claro, porque... amigos de hai 27 anos. A ver, mira, aquí pon. You know I cannot marry you. We are lesbians. Moi ben, en gallego. Está moi ben traducido. Bueno, e tes algo máis que enjadir, ou así, algo máis de bombo que te queres facer, e así? Non, pero estou moi contento que me convidaras porque eu pensaba que non me ias convidar nunca. Por? Porque pasou por aquí poetas da comarca, non? Pasou o Charo López, pasou o Carlos Lixó e a min non me chamabas, claro. Hostia, porque vives en puto Barcelona, que coño que es? No, pero sabes que veño aquí a Rianxo, que somos super veciños. Todos os domingos a comer o caldo, non te jode. Era super fácil que me achegase aquí e nunca, e dixe, ui, non debe molar nada o que escribo, pero bueno, ao final convidaches mentos. Pois, vai estando, si, non, xa está, chega ben, non? Eu creo que sí. Espero que ajustara desde a intervención do rapaz este e que a súa intervención axudara a desmitificar a jañada tarajoñesa. En Tarajoña, un pouco jañán sempre se foi, verdad? Sí, sí. Sempre hubo jañán. Bueno, moitos bicos e así, espero vos noutra entrega de isto ou de outra cousa así que suba e así, abures e así, chaos, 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 pues.